Ola a todos e benvidos a un novo apartado do noso tema. En vídeos anteriores tratamos como a civilización mesopotámica foi a primeira da historia. E xa non só iso, sino que tamén puxemos algúns exemplos da súa complexidade. Neste vídeo en concreto imos ampliar esos exemplos e distribuílos en tres ámbitos. O cultural, falando sobre a invención da escritura e a súa utilidade, o relixioso, coñecendo o seu sistema politeísta de varios deuses, e por último, o artístico, introducíndonos un pouco no perfeccionamento e na monumentalidade da súa arte. Do primeiro do que imos a falar é do panorama cultural, e para iso é fundamental falar da invención da escritura en torno ao 3300 a.C. pola civilización sumeria. Esa primeira escritura non era en papel, ni moito menos, senón en tábuas de arxila, onde se iban gravando a través de incisións as diferentes letras do abecedario mesopotámico. Unhas letras que tamén van ir evolucionando ao longo do tempo a través dun proceso de simplificación, pasando do que se coñecerá como unha escritura pictográfica a unha escritura cuneiforme. Esta evolución está ligada á complexidade das ideas que se querían expresar, pasando dende as súas orixes a ser a escritura unha simple ferramenta para ter unha contabilidade estatal dos impostos, do control da agricultura ou incluso dos códigos legais, a medida que se vai modificando e, polo tanto, simplificando e sendo capaz de transmitir máis información con ela, a lograr incluso os primeiros relatos literarios, como por exemplo o poema de Gilgamesh, escrito en torno ao 2500 a.C. pola civilización sumeria. No entanto, dentro dese ámbito cultural, tamén temos que destacar a invención tanto das matemáticas como o desenvolvemento da ciencia da astronomía. Pechamos o melón do ámbito cultural e abrimos o melón da relixión en Mesopotamia. A relixión non é nada máis que unha pulsión interior do ser humano para darlle unha explicación a todo aquilo que é inintelixible, é dicir, que non ten unha explicación natural, senón que está rodeado de misterio, dun halo de misterio. E digo misterios en plural, entonces a cada misterio vai estar relacionados, vai ser responsable del un deus. Isto ocasiona que a civilización mesopotámica sexa politeísta, é dicir, que crea en varios deuses os cales conviven entre sí. E xa non só iso, senón que incluso dentro de cada cidade-estado van a ter deuses diferentes, aos cales a todos eles se lles vai acabar erixindo unha estrutura piramidal coñecida como o zigurat, onde se facía toda unha serie de sacrificios, de oracións ou incluso se lles daban ofrendas a estos deuses sacadas dos impostos cobrados aos campesiños, aos comerciantes ou aos artesáns. Non entanto, pese a ser deuses diferentes, todas as cidades e estados compartían unhas características religiosas en común e que vanlle dar máis importancia a aqueles deuses relacionados cos misterios que máis lles preocupaban, é dicir, os que están relacionados coa agricultura e a gandería pastoril, aquelas actividades que eran a base económica da súa civilización. Por último, outra característica fundamental dos deuses mesopotámicos é a súa apariencia, a cal é unha mezcla entre un aspecto antropomorfo, é dicir, con forma humana, e un aspecto zoomorfo, é dicir, con forma animal. Polo tanto, podemos dicir que estes deuses eran un híbrido entre humano e animais, principalmente porque este componente animal era os que os ligaba ou relacionaba directamente con ese misterio da naturaleza que é algo propio dos deuses. Pois ben, xa tratamos dous dos aspectos que mencionamos na introdución, o cultural, coa invención da escritura, e o carácter politeísta da relixión mesopotámica. Pero quedarnos o último dos aspectos, o artístico, que o imos a diferenciar en arquitectura, en relevo escultórico e, por último, en escultura. Empezando pola primeira, a arquitectura vai a ser fundamental porque se van a introducir dúas innovacións nunca vistas ata entón, que é a invención do arco, así como da bóveda, para cubrir espazos amplos, tanto en templos como en pazos. Por que non se van inventar antes estas solucións arquitectónicas? Principalmente porque agora, coa arquitectura mesopotámica, vanse empezar a utilizar como material constructivo elementos, material liviano e lixeiro, como o adobe e o ladrillo, os cales tamén van a pasar a estar recubertos de cerámica vidriada ou incluso de relevos escultóricos. Estes relevos escultóricos poden ser considerados como unha arte á parte, principalmente porque a súa función vai estar diferenciada da arquitectura. Se ben
tamén servían para decorar esa mesma arquitectura que mencionamos, a maiores servía para narrar as escenas que máis lles interesasen aos mesopotámicos. Entre a temática principal que máis lles interesaba a estos era a narración de escenas bélicas, de escenas de guerras, onde a crueldade era levada á súa máxima expresión, algo que estaba moi ligado e viña acompañado da man co estilo de civilización guerreira que era a civilización mesopotámica da cal estamos falando. As características principais destes relevos escultóricos van a ser principalmente dous. En primeiro lugar, a gran naturalidade coa que se narran estas escenas, mostrando esa crueldade con gran realismo incluso nos corpos dos personaxes. Pero, a maiores, tamén temos o que se coñecerá como unha perspectiva xerárquica, onde o personaje máis importante era o máis grande, mentres que os menos importantes reducíanse en tamaño. Para terminar con este ámbito artístico, imos a falar tamén da escultura, pero neste caso xa é unha escultura libre de bulto redondo, é dicir, que podemos rodear por completo. Estamos falando de estatuas, unhas estatuas onde podemos representar o personaje que os mesopotámicos máis lles interesara. Entre eses personaxes, os principais eran, en primeiro lugar, os deuses e os gobernadores, os reyes, eran os que estaban arriba de todo na importancia de representación, e, dunha forma un pouco máis tímida e menos abundante, os sacerdotes e os escribáns. E as características principais deste tipo de esculturas van a ser a rixidez dos corpos cos que se representaban, ao mesmo tempo ao gran tamaño en proporción das cabezas en comparación ao corpo e tamén a existencia de ollos moi abertos nesas esculturas. Entón, ata aquí o vídeo de hoxe e vémonos no próximo. Chao, chao!